Buenos días a todos, amigos, desde mi recuncho de Trevinca, después de varios días en los que mi situación emocional me ha impedido estar en ninguna parte. A veces el universo pone en tu camino a alguien que no solo es un privilegio haber conocido y contar con su amistad, sino que cada vez que contactas con ella adquieres eso que a veces es tan difícil de conseguir, como es la paz interior, dándote cuenta que la dureza de tu vida no es algo que solo te ocurra a ti. Carmen Torreiro, además de ser mi amiga, es una magnífica y polifacética artista a la que los avatares de la vida han castigado con uno de los dolores mayores que el ser humano puede afrontar, pero que ella ha sabido convertir su enorme tristeza en algo tan bello como es este poemario con el que nos muestra su enorme sensibilidad. Hoy intentaré poner voz a tres poemas de este entrañable trabajo. 9 de marzo de 2019. Meu ben querido fillo, estou eu soñando no túnel do tempo, o meu hoxe que non ten futuro, e escoito voces que non oio, ou é ao revés, se cadra non sinto e estás ti só nunha promesa. Víate subindo polo arco da vella e despois estaba aquela nube, unha nebulosa gris azul cobalto que non tiña forma. 10 de marzo de 2019. Ben querido fillo, cantas palabras por dicir, cantas lágrimas por chorar. Eu quixera chegar a túa alma alí donde esteas. Déixame entrar na túa mente, non me apartes. Son mamá e tamén amo as túas ideas extrañas, distintas, sen sentido. Só odio os teus sufrimentos. Hoxe mido o tempo co teu reloxo de pulso, o que che regalei hai 2 anos polo Nadal, o que ti escolliche polo internet, porque vivías na caverna e non podías sair. Lémbraste cando saíamos a pasear por Bastiagueiro? Íamos andando desde a casa. Lembras o día que falamos todo o tempo en italiano? Ás veces falábamos moito, outras pouco, outras nada. Días despois. Aquel día que comemos, cal foi a nosa cea? Cando teu irmão e máis eu nos sentamos a comer, a cadela colócase no seu curruncho, á beira do frigorífico esperándote. Porén, eu esperto esquencéndote, e dóeme o cerebro de pensarte. O mesmo que un cosmos inmenso de nebulosas e galaxias, non me cabe no entendemento o tempo que hai que te fuches, e que se trocou un universo de buracos negros. Gracias, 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 Carmen.